A candidatura da Ribeira Sacra presentarase na UNESCO en 2025. A Xunta de Galicia traballa nunha nova fase na que o equipo redactor deberá completar o expediente. O equipo técnico redactor, en colaboración co Ministerio de Cultura, deberá completar ese expediente, pero desde o punto de vista formal, co fin de cumprir coas directrices das operativas da UNESCO. O seguinte paso será presentar o informe no Centro de Patrimonio Mundial da UNESCO en febreiro de 2025, onde será avaliado polos órganos consultivos antes da súa valoración no Consello do Patrimonio Histórico, que ten prevista a súa sesión para o segundo semestre de 2026. A Ribeira Sacra afronta a candidatura a Patrimonio da Humanidade cun desafío: xestionar o éxito de visitantes sen perder a súa esencia natural e patrimonial. Isto implicaría desestacionalización, sustentabilidade e unha oferta de experiencias adaptadas ao territorio. O primeiro obxectivo é que o enclave poida ser visitado todo o ano, algo que empeza a cadarse co paulatino incremento de visitas tanto en primavera como en outono.